tema. O que é irregular é que dé a palabra a un turno e non me deixe falar a min. Primeiro aviso ao portavoz socialista. É unha cuestión de orden. Segundo aviso. O que non pode... Terceiro aviso. Por favor, abandone o pleno. Pero está de coña, non? No, de coña non, por favor. Ten 3 avisos. Pero é que é surrealista. Por favor. Pero non podes así... Ten 3 avisos, por favor. Ten que abandonar o pleno. Isto sí que non pasou nunca na Perfecto. Este é insólito. 3 avisos, un detrás de outro, reiterados. Vamos a ver, aviso 1, 2 e 3, expulsión. Perfecto. Alcalde, ten a oportunidade de... Primeiro aviso, segundo aviso, dixenlle 3 avisos. Todo o pleno falando de democracia, nos marchamos con él. Nos vamos todos. É surrealista. Porque está claro. Moi ben. A túa democracia é esa. Hombre, impedir a participación de esa maneira, pues tampouco... No, é dicir, Logo de estar todo o pleno falando de democracia. Alcalde, doi a oportunidade de rectificar. está, por favor, ten que abandonar o pleno. É increíble. É surrealista. Moi ben.